Son case as 12 da mañá, o tempo está revolto e o mar tampouco acompaña. Neste contexto, unha embarcación sofre un incendio o que obriga o desaloxo dos seus dous tripulantes. Por sorte, estamoslles a falar dun simulacro organizado esta mañá fronte á Parea de Silgar, en Sanxenxo. No exercicio intervén o helicóptero de salvamento Pesca 1, unha embarcación de emerxencias e por terra efectivos de diferentes corpos como a Policía Local ou Protección Civil. Un dos tripulantes é rescatado por aeronave e outro evacuado por mar. Bueno, pues hicimos un exercicio de rescate no mar, de donde unha embarcación simulamos un incendio e con dúas vítimas. Unha das vítimas a rescatamos nós coa embarcación de salvamento e a outra foi rescatada polo Pesca 1, pola tripulación do Pesca 1, izando co socorrista do helicóptero e operador de grúa e, bueno, de toda a tripulación. O exercicio serviu como adestramento para enfrontarse a rescates reais. Unha das claves deses operativos é, sen dúbida, a eficacia na coordinación nos corpos para que ningún imprevisto reste tempo en momentos nos que cada segundo pode ser de vital importancia. Tanto pola nosa parte como, obviamente, pola parte da tripulación do helicóptero está adoitada xa a facer este tipo de exercicios con moita regularidade. Teñen unha práctica que, bueno, xa vichedes que foi un rescate completamente limpo e en cuestión de segundos. Observando o rescate dende terra, dúcias e dúcias de nenos procedentes de diferentes centros educativos de Sanxenxo. A vistosidade da manobre e, sobre todo, a intervención do helicóptero deixou a máis de un coa boca aberta. Sí, por suposto, bueno, os críos estas cosas, pois obviamente lle gustan moito, e ver o helicóptero aproximarse, o que fai incluso no mar, que unha das cousas que comentamos que lle gustaba moito o remuiño que facía na auga, pois, bueno, estas cousas sempre son atractivas para eles. Co simulacro rematado con éxito, os rapaces tiveron a oportunidade de ver de preto o Pesca 1 e preguntarlle aos seus pilotos polo seu funcionamento.